justo tiña un taller de un taller de mecánica en Vigo, e tiña 4 obreros, me junto. E a muller, por fin, vir para lá, pa Vigo. Tiña 2 fillos, e despois da que foi máis grandinho, vivía de Bracangas. Entón, eles, como non tiñan chica, eran uns puferos, quixeron renovar o barco, montaron, puñolle outra máquina novo barco. Entón, Alejandra, como era o cuñado, o Marcelino era cuñado, o marido dun irmán, díxolle, Pepe, por que non che pagan un mes, che pagar en 3, e usted se paga os obreros, saca os cartos do banco e pagas, recibiu. Preparou o barco para poder ir ao mar. En Vigo xa nadie feiaba nos talleres, nin barreras, nin outro, nadie feiaba nada. E o pobre Pepe, aquel santo, armou os 4 obreros traballando para él. E pasou un ano, pasou un mes, pasou 2, pasou 3, pasou 4, pasou un ano, nada. Non lle pagaron nada. Entón, eles protestaban, non? Hombre, que tengo 4 obreros, que... Sí, un día, outro día, outro mes, outro... Hasta que un día dixo un deles, mira, non nos fringues, Porque ti non vas cobrar unha chica. E dentro de pouco, planta unha camisa de falange e ti non cobras unha chica. Oye, pero que... Así pasou, quedou sen aqueles cartos, a muller, claro, como toda era culpa ela, bueno, pasou. E ven este movimiento, e o primeiro que fanxe é prendelo, cunhas acusacións que nin polo pensamento lle pasarían a nadie do que acusaron, prendelo, o fillo máis novo, o fillo máis novo que foi o que viu aquí, que foi así, a isla, Mejuto, aquel chaval, quedou pequeniño, cando condenaron a morto o pai e van a Pontevedra con el no colo. Xuxaron, condenaron a morte, entón ela cando lle mataron o home, pois foi partidosa. Deixou a cangas, foi partidosa cos fillos. E coa sogra, bueno, tiña unha sogra, unha cuñada solteira, e a sogra que vivía con ela. E 4 fillos, e ela e o marido. Era. E quedou, pois ela a muller, pois traballando as fincas, todo eso, pois un día unha cousa ou outra, e iba capeando. E entón un día viña pa Cangas, tiña millo, tiña collía millo, e viña pa Cangas cunha vacía desas de madeira que había antes, que amasaban ali, e viña ao forte, ese forno era delas, que agora que tocou ya ese bandido. E mesmo a vir por un camiño abaixo, topa el a ese cuñado, ao dos Grañas, e viña toda, claro, enlutada, a muller, con paña na cabeza, como andaba alta, que... E dille lá, bandido, dolor, mirarme, con 4 filhinhos, tú, papá, que desgraciado, que non fieste nada por salvarme, home, non, fostes vos que me mataste, non sei. E dille el, jódete, se lhe fula, pois jódete, vai el a planta, encima dun muro, aquel, a pedrada limpia, tudo que meter por medio dos millos, senón machacaba, correu como un conexo. Así, inda así, inda así, inda así, inda así, pois jódete.